que quen queira ser feliz debe saber axeitar a súa vida a continuos cambios. Entón, podemos conseguir o imposible, deter o día cunha flor. É dicir, aprender a vivir gozosamente o instante, a ser capaces de liberarse dos outonos feridos e de transidas memorias que ela di en fermoso verso, para imitar noutros fermosos versos dela as aves que se incendian no sagrado principio de voar. Así, afirmativa e primorosamente se abre este libro, esta flor que ten a corola feita de resplandecentes versos, de luminosos versos de vida, e que se resumirían no poema que titula Corpo Diamantino, no que recolle os consellos da alta e depurada filosofía taoísta. Se queres consumar o corpo diamantino, alimenta con lume a raíz da conciencia. Non é casualidade que sexa Li Jian, poeta xinesa do século XI, a que lle sirva de alter ego poético, pois a mesma finura e sutileza de sentir está nas dúas. A mesma experiencia gozoso, dolorosa da naturaleza. A nosa poeta pode experimentar a mesma saudade que Li Jian cando contempla unha flor recén agromada na súa fiestra e dille: xa sei que non podes deter o día. Destas verbas finais do poema de Li Jian, quitándolles a negación, naceu o libro que agora comentamos. Este libro, que penso que vai ser unha culminación, como xa dixe, na vida poética de Luz, deter o día cunha flor. O título que nos coloca diante da relanza do imposible, pois como deter o día se o seu sino é pasar? Se hai unha lei cósmica que xa ficou selada nos versos do filósofo Heráclito de Éfeso,